Día 31 de outubro de 2025. Día 31 de outubro do 2025. Xogando un pouco ao meu xogo favorito Animal Crossing. Precisamente preguntábame se te vería hoxe por aquí. Xusto acabo de moler café. Traoche unha cunca, como sempre. Serían 200 baias, currucu. Ponme unha. Tomo nota. Pero vasme cobrar? Non me contes rollos, déixame tomar o café tranquila. Que quentiño, reconforta corpo e mente. Que quentiño, reconforta corpo e mente. Moitas gracias. Marcho, que teño presa. O moucho. Sempre está dormindo. Cafetería o Alpiste, aberto permanentemente. Aquí estou outra vez. É todo un prazer, currup. Que queres? Un café para levar? Non é gratis. Aquí tes, e que aproveite. Moitas gracias, que Deus cho pague con moitos fillos. Continúa. Paseando polo museo de Animal Crossing.
¡Qué hermoso todo! Cascada, un caballo do demo. Volvoreta, as dúas con B. Volvoreta. Caballo do demo. Volvoreta. Queres embarcarte nunha viaxe? Non é gratis. Non é gratis. Oírte tampouco é gratis.